Bueno, a min o que me marca realmente son certas señoras escoitalas cantar, é o que máis me marca. Eu son máis de música que de baile. Dou clases de baile, pero a min me gusta moito máis a música. E hai certas señoras que pagaría por volvelas a escoitar ou que me alucinaron. Eso penso que é o que máis me marcou así. E me veñen moitas á cabeza, bueno, moitas. Sobre todo unha, pero bueno, ahora xa nada, ten Alzheimer, a pobre, de Gargamala. Eu creo que esa señora, pois, me flipou. Me encantaría volver a oíla, pero bueno, non é posible, está bastante mal, creo. Como se chama? Placeres. Era unha señora, bueno, que cantaba uns tonos imposibles de alto. Ela poñase a cantar e variaba os ritmos e sobre unha melodía, ela variaba o ritmo e a melodía, o sea, dunha copla a outra variaba tal. Todo isto a uns tonos altísimos, con finales, estas alargacións ao final larguísimas, uns giros, unhas voltas tamén alucinantes, seguidas, tal. Bueno, me pareceu unha bestialidade.